No hai dúda da poesía, unha das novidades máis refrescantes destes últimos tempos é a publicación da Poesía Reunida de Chus Pato por unha editorial, neste caso barcelonesa, Ultramarinos, que ofrece nunha edición bilingüe, galego, original e versión ao castelán. Aquí reúnense os tres primeiros poemarios da poeta ourensá, Eloísa, Urania e Fastinio, nunha edición, como digo, bilingüe, que foi trasladada ao castelán por outra poeta traductora de Madrid, Ana Gorría, moi vinculada a Galicia, e que está a cura ou coidado de unha estudosa investigadora galega de referencia entre as novas xeracións, como é Alba Ciz. O volume, ademais de recoller estes tres poemarios de modo íntegro, ofrece tamén unha parte final onde incorpora ensaios, estudos, aproximacións á figura poética de Chus Pato debidos a algúns dos seus mellores coñecedores e estudosos. É o caso de Arturo Casas, de María Xosé Queizán e de outros. A edición é realmente primorosa, non só polo coidado e a feitura que nel imprimiron tanto a súa editora Alba Ciz como a súa traductora Ana Gorría, senón tamén pola propia edición material, que é unha regalía ter entre as mans.